Neste vídeo tutorial imos dar os pasos iniciais para traballar con Factusol. Imos dar de alta unha empresa e imos parametrizar a súa configuración. Ben, para dar de alta unha empresa, imos a nuevo, nueva empresa, introducimos un código alfanumérico, 3 dígitos, 3 números, 3 letras, combinación de números e letras, pois, por exemplo, X1D, por exemplo. Ben, o NIF da empresa, seleccionamos a forma xurídica, neste caso unha sociedade limitada, introducimos o nome fiscal, o nome comercial o mesmo, damos a intro e xa nos aparece. A continuación, bueno, introducimos os datos postais, non vou perder o tempo nesto, aquí están. Son necesarios cando queremos emitir nóminas, as nóminas van a levar os datos da empresa. Bueno, en outros datos, aquí sí que, en fin, non son necesarios para realizar as nóminas, nos datos rexistrais, nin datos de internet. Temos que pensar que este programa tamén utilizan as asesorías que levan a máis dunha empresa. O poden levar un profesional que leva a máis dunha empresa e entón sí que lle interesa ter os datos desa empresa, este tipo de datos. Pero se estamos utilizando para a nosa empresa, pois, en fin, introducir aquí o noso email e tal, bueno. O importante, configuración. Imos coa parametrización. Aquí hai cousas que teremos que facer sí ou sí para poder obter despois as nóminas. Imos aquí a Seguridade Social. En tipos de cotización temos que escoller a última táboa de tipos e bases de cotización. Se estamos utilizando unha versión de Nominasol anterior ao ano do que queremos obter as nóminas, por exemplo, se queremos obter as nóminas do ano 2022 ou 2023 e estamos utilizando esta versión de 2021, non nos van a aparecer aquí as tábuas. É certo que podemos seleccionar unha das tábuas e modificala e introducir os tipos aplicables a ese exercicio no que estamos. Normalmente os tipos non varían. Os tipos de cotización, estes levamos a moitos anos, non varían. Entón, bueno, pois, para poder obter as nóminas non é un inconveniente non ter a última versión do Nominasol. Entón, eu escollo o último e as bases sí que adoitan variar máis a menudo, pero tamén podémolas modificar, só temos que acudir á Lei de Presupostos e ali, bueno, a páxina da Seguridade Social en internet, espera que non entrei, xa collín, vamos a ver, se eu selecciono esta e doulle a modificar, da mesma maneira que podo modificar os tipos, podo modificar as tábuas, ainda máis fácil, aquí, os mínimos e máximos. Bueno, aceptamos. Así que temos escollido o tipo de cotización e a base de cotización tamén é necesaria non para realizar as nóminas, pero sí para realizar os boletíns de cotización, a relación nominal de traballadores e o recibo de liquidación de cotización, as tarifas dos códigos CNAE. Bueno, temos que escoller a nosa actividade. Se, por exemplo, somos unha asesoría, se buscamos por asesoría, o mellor non... Bueno, sí, mira, gracias aquí a que en esto de actividades de contabilidade, teneduría, libros, auditoría e asesoría fiscal está aí. Ben, podemos buscarlo así por título. Si temos o código, o código CNAE da actividade da nosa empresa, xa podemos buscar por código. Vale, aplico. Conta de cotización da Seguridade Social temos que introducirlo obrigatoriamente e ademais unha real ou unha que teña unha configuración real. No número da Seguridade Social os dous últimos díxitos son díxitos de control.
Entón, vamos a... Volvo aquí a configuración, Seguridade Social, vamos a ver, son o 36 da provincia e despois 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vale? Os dous últimos vai nos coller xa automáticamente a aplicación 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doulle a intro e esa colle os díxitos de control. Bueno, se estamos no régimen xeral e, en fin, non temos ninguna situación destas que nos aparecen aquí, con isto xa sería suficiente, se non temos máis cuentas de cotización. Con isto sería suficiente. A continuación, imos a Axencia Tributaria. Bueno, na actividade da Axencia Tributaria volvemos a facer o mismo que fixemos co CNAE, distinto código. Este sí que non sería necesario, porque con este non nos realiza ningún cálculo. Mira, a asesoría non existe. A ver, servicios financieros e contables está aquí. Vale. Delegación de Hacienda Pontevedra, 36. Administración Pontevedra. Nada, representante, nada. Bueno, isto tamén para a emisión de documentos oficiais, neste caso para o 111. E o resumen anual de retencións, se somos unha sociedade, pero non nos vai afectar para o cálculo das nóminas. Entón, isto de aquí non é necesario. Se non, introduciríamos aquí ao representante, o que ten firma na nosa empresa. Bueno, e agora isto, para o cálculo da retención, o programa tamén calcula a retención que se lle aplica a cada traballador, pero como nós temos problemas por culpa o sea, que necesita Java, que algúns nos vai, outros non nos vai, eu optei porque introduzamos que non lle permitamos ao programa calcular as retencións, sino que, en teoría, calcularíamolas nós na página da Axencia Tributaria e despois introduciríamolas manualmente. Pero, para poder utilizar todas as posibilidades que nos dá o programa, pois, en fin, aquí na tabla IRPF, pois, faríamos a mesma historia que coas tablas das bases de cotización e os tipos de cotización. Vale, xa está. Laboral. O convenio colectivo de aplicación a esta empresa, normalmente, cando damos... Bueno, normalmente non teria por que ser así, non? É posible que cando deamos de alta a empresa non teñamos creado o convenio colectivo, polo tanto non o introduciríamos, pero sí obligatoriamente o calendario laboral. E co calendario laboral estamos outra vez na mesma historia. Se non temos o último da nosa comunidade autónoma, porque estamos nunha versión anterior de nómina Sol, pois teríamos que crealo. Teríamos que crealo ou modificar un existente. Crear un calendario é moi fácil, novo, poñemos un código, escollemos o ano, damos unha descripción e a continuación temos que introducir, eso sí, non nos queda outra, temos que introducir todos os festivos. Vale? Si vamos a introducir, aquí está, mira, estes son Fiesta Nacional, os vermellos, marcamos aquí e entón agora empezamos a marcar o 1 de xaneiro, o 6 de xaneiro, clic. A ver si con control. No, temos que ir un a un. Aplicar. 6. Aplicar. Vale, a continuación, autonómicas, iso mismo.
Pois 25 de xullo, sempre. Domingo, bueno, 17 de maio, luns, vale. Pico e aplico. E despois as locais, marco nos locais, tal. Unha vez que teño seleccionados todos os festivos, os 14, e xa me aparece aquí o calendario. Bueno, mirade, eu metinlle como código 888, 38, e me mete aquí 8891. Cando creemos un calendario, imos meterlle 4 díxitos, así nos vai a mantener o código que introducimos nós. Si non, o que fai é coller o último creado e incrementa en un o número do código. Metede 4 díxitos, vale? Ao crear o calendario. Bueno, aplicamos selección. Si non, dá igual, o sea, quero dicir, o código que nos asigna o Nominasol vale perfectamente. Como neste caso, eu metín 888 e, bueno, collemos 8891, pois sabedes por qué. Aplico selección. O último que nos queda, vamos a ver, con isto xa estaría, xa teríamos configurado parametrizado para empezar a traballar e obter nóminas sin problemas. Si saltamos algún paso destes, pois Nominasol non obtería as nóminas, daríanos algún tipo de erro, non? Ou as nóminas sairían en branco. Agora, hai un último aspecto aquí a configurar, que é temas de cálculos de pagas extraordinarias. Isto son, máis que nada, distintas maneiras de calcular a paga extraordinaria tendo en conta unhas circunstancias ou outras. Mirad, por exemplo, dice: para o cálculo das pagas extraordinarias descontamos a ausencia sin justificar. Bueno, parece claro que sí, non? Si falta sin justificación, non computo eses días para o cálculo da paga extraordinaria. Para cando chegue o momento de que teñes que cobrar a paga extraordinaria, isto non teño en conta eses días que non viñeches a traballar. Para ter dereito a paga completa, tens que ter traballado os 365 días anteriores ou os 6 meses anteriores, en función do devengo que este establecido no convenio colectivo. Se non ves a traballar, non teño en conta eses días. Tampouco os días de folga. Máis problemático sería isto, en teoría. Vamos a ver, en teoría, habería que marcar todas estas opcións, non? Non, espera, aquí me pasei. Aquí, paf, estas. Para o cálculo das pagas extras, se non se traballa, pois perdese o dereito a cobrar a parte proporcional deses días non traballados. Se ben é certo que hai que estar atento que diga o convenio colectivo con respecto ás situacións de incapacidade temporal derivada de enfermidade común ou de accidente de traballo. Se nos din que se cobra íntegramente o salario en caso de accidente de traballo, pois entón teríamos que manter este desmarcado. E o mesmo para as enfermedades comuns ou accidentes non laborais. Espera, este é o accidente de traballo. Accidente. Este accidente, diríamos, non os descontes. E por enfermedade común, sí. Bueno, en fin, ou a empresa, pois, non ten en conta que un traballador estivese de baixa para calcular despois a paga extraordinaria, por costume, adoita facelo así, pois desmarcaríamos. Se somos generosos, facemos isto. Se somos moi estrictos, facemos isto outro, salvo que o convenio colectivo diga outra cousa. Entón, se nun exercicio dos que eu presente non digo nada con respecto a isto, pois vos poderíades deixalo tal e como está. Se eu digo, nas situacións de incapacidade temporal, pois hai que descontar os días que non se foron a traballar, os días que estiveron de baixa, pois entón marcámolo. A ver, estes dous eu marcaríaos, sempre. Descontar ausencias sin justificar e descontar días de folga. Ten a razón, eso ten toda a lógica. Este tamén, descontar días de incapacidade temporal derivada de maternidade ou paternidade, porque cando estamos nesta situación cobramos, bueno, en fin,
Cando algún traballador está nesa situación, traballador ou traballadora, cobra íntegramente o seu salario, incluídas as pagas extras, porque cobra o 100% da base reguladora. E a base reguladora está formada pola base de cotización, e a base de cotización inclúe a remuneración máis a prorrata de pagas extras. Entón está cobrando, sabe? Mensualmente, a parte proporcional das pagas extraordinarias, cobralas despois íntegras supón cobrar 2 veces as pagas extras. Entón, eu seguro marcaría estas 3 e estas 2, bueno, en fin, depende da xenerosidade da empresa. Vamos a supoñer que son moi xenerosos, deixámoslo así, o que o establece o convenio colectivo. Bueno, esta podría ser unha configuración lógica. Bueno, por aquí xa non tocaríamos nada máis. Aceptamos e xa temos a empresa creada e configurada para empezar a traballar. Xa está. Noutros videotutoriais continuaremos vendo outras partes da configuración do programa.